Bueno, se pode subir Miguel á mesa e comezamos cas vosas preguntas. Oi. Sí, arriba. Hai un micrófono por aí, para o público? Sí. Sergen. Ben, algunha pregunta? Queredes que rompa eu o xeo? Bernardo pide a palabra. Pois eu quería felicitar a Miguel, en primeiro lugar, por esa presentación gráfica que nos fixo, que é monumental, e desde logo eu xa son un dos primeiros que pide para levála para a casa, porque é moi completo, un grande traballo. Mira, quixera que nos explicases cando fixeche ese estudo, e se falouse de, non sei se que era un mestrado, que era un mestrado, era un traballo universitario, non? Ben, nese traballo estudabas a relación do uso da lingua co comercio ou non? O traballo era o meu traballo de fin de grau do Máster de Lingüística daqui da USC, e era a normalización da lingua galega no sector do turismo. Era había unha parte de análise do sector e despois había unha segunda parte que era unha proposta de plan para a dinamización lingüística no ámbito municipal do turismo da Guarda do meu pueblo. Turismo, fantástico, estamos dentro da materia. Xa partías de relación co sector ou foi un traballo académico como podías ter feito ao que quero ir? Cal foi a túa impresión despois de facer esa investigación? Se tiveche descobertas, se reafirmaste o que sabías ou se, pola contra, pois despois de facer esa investigación, superache certos presuizos. Eu creo que foi, sobre todo, foi unha análise moito que me fixo ver moitas cousas que eu xa sabía. Fixen unha recollida, sobre todo para a segunda parte, para a parte da proposta dinamizadora, fixen unha recollida do material que había de turismo no Concello e analizaba as linguas na que estaba, a parte das linguas na que estaba os portais de turismo en internet, tamén os folletos, os mapas ou a sinalética que había turística do Concello, pero eu xa vivía aí, eu xa sabía que había moitos dos cartéis que estaban só en español ou que había outros moitos que estaban en galego en español ou outros que estaban só en galego, que había folletos que estaban en idiomas varios ou que a web estaba en galego e en español. Foi un pouco plasmar ou intentar plasmar o que eu xa sabía a partir de integrando o plan de dinamización que naquel momento estaba pola mitad, que non actuaba xustamente no ámbito do turismo, pero sí que se podían coller as súas medidas ou as medidas parciais que tiña para o comercio ou para as empresas e, sobre todo, para a administración do plan xeral. E a partir deso facer a proposta que fixen, que caeu en saco roto, pero bueno. Tamén o traballo ese sí que está disponible en internet, poñendo o título que é a normalización da lingua galega no sector do turismo, creo.
buscar en Google aparece de primeiro. Vale, pois xa está. Non sei se respondín, máis ou menos respondín, non? Alguna outra intervención? Pues, no, espera polo micro para que se escoite ben, por favor. Grazas. Hola, buenos días. Brevemente, solo na investigación do PDLG aparecía entre as medidas a docencia profesional, neste caso para traballadores de comercio ou de economía. Había algunha liña ou algunha acción neste campo? Nada máis. Para a formación? Para a formación ou recursos para o desenvolvemento da tarefa diaria. Había varias medidas e varios obxectivos que eran galeguizar ou facer propostas para todos os ámbitos. Sempre había algún, para os 10 ámbitos, había sempre algún que era instructivo para a xente que se dedica profesionalmente a iso, pero que despois non había realmente actuacións máis alá do decálogo este que se fixo como un dos grandes proxectos que aparecían. Non había medidas para formar os profesionais de ningún dos sectores. ¿Alguna outra cuestión? Por favor. Gracias. Boa vida. Falabades antes, Sara, creo que era da mesa, que había que tamén resaltar os parabéns. Conto-vos unha pequena experiencia que me acaba de pasar, pero realmente non sei a quen darle. Acabo de facer unha solicitude de unha consulta ao Ministerio de Facenda, redacteina evidentemente en galego, e a resposta foi unha resposta fantástica, o sea, completísima, que non respostou, se botou días facendo esa, vendo todos os apartados que eu requería de información, e a resposta foi totalmente en galego, pero claro, non ven asinada por ninguén, con cual me resulta dificilísimo poder achegar uns parabéns, e creo que digno de resaltar neste caso o Ministerio de Facenda, que xa creo que ten motivo da ronda para levar a cabo. E por outro lado, tamén quería facer unha, non sei se tedes un pouco a sensación de que a veces caemos, e é lógico, nas normativas e nos requisitos e todas estas cousas, e como que nos esquecemos un pouco de que ao final do que se trata é na lingua, sobre todo, de emocionar, de achegar, de que as persoas disfrutemos. Eu estou no sector do turismo e evidentemente unha das cousas que máis notas, polo menos da xente que ven de fora en xeral, é que hai un agarimo, hai unha maneira amable de achegarse a todo o que supón a cultura de Galicia, que moitas veces, pois, incluso dicen, non, hablan gallego, que a mí me encanta escucharos en gallego, e que a veces temos nós un pouco como máis de prexuízo sobre o feito de comunicarnos ou de transmitir unha cantiga ou un nome de calquer cousa na nosa propia lingua. Non sei se isto o percibides así. En relación á primeira cuestión, igual se nos pasa o documento, podemos ver de que sección ou de que secretaría ven e poderíamos poñer os parabéns. Ainda así, igual era unha excepción, porque normalmente os parabéns enfocámola ao sector empresarial, porque se entende que unha institución pública xa ten que garantir certas cousas. Pero, bueno, hai ocasións que o fan extremadamente ben, como neste caso se foi moi completa en galego, si se poderían dar, mirar de que secretaría ou de que sección ven o documento e enviálo.
E a segunda cousa, sí, claro, o que pasa que neste ámbito non falamos máis de legislación e todo iso porque é o que temos para defendernos e facernos valer, pero por suposto que o que vostede dixo concordo completamente. No, decir que no dereito administrativo e fiscal todas as administracións rise o principio dispositivo, é dicir, que, e ademais xa na propia legislación do Estado, na Lei 39/2015, que regula o procedimento administrativo común, tamén a propia Lei Xeral Tributaria, a escolla é por defecto pola lingua que usas, e, por tanto, se usas o galego, estás dicindo que todo o procedimento debe tramitarse en galego. Por certo, unha cuestión que aínda non recoñece o Poder Judicial, cando está claramente na Lei de Normalización Lingüística, ese principio dispositivo que, ademais, se recoñece a Carta Europea de Linguas minorizadas. Por certo, a Administración do Estado, a Axencia Tributaria, levou un pau moi gordo nunha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia recente, porque gracias a que un cidadán galego a mantivo a súa escolla lingüística e probablemente estea máis sensibilizado despois dese pau judicial que levou por parte do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. E en canto que decías, eu estou totalmente de acordo, eu creo que a seducción é o fundamental en política lingüística, pero como xurista non podo, a min eu estou para, aparte, dentro de xurista eu son cirusano, non son médico de familia, é dicir, actúo con cirusía e, por tanto, aí sí que necesitamos a lei e necesitamos a legislación. O principio de legalidade é máis como principio de protección dos nosos propios dereitos lingüísticos, porque senón, se todo deixamos o bon rollo, e sí que é verdade que hai moitísima xente que aprecia os nosos valores culturais, pero non todos, e sobre todo os que non nos aprecian, nun escenario de turismo de masificación e de recentralización ideolóxica moi potente a nivel do Estado, fan moito ruido. Ás veces parece que viñeran as colonias. Supoño que estos de Santiago estades fartos de velo, pero isto pasa en calquera praia, ou calquera praia, calquera lugar de costa, etc. Eu creo que é moi importante, sendo máis importante a seducción, é moi importante a legislación. E a legislación son mandatos, ao final, mandatos coercitivos. E os operadores económicos entenden as sancións económicas. Que teñen que ser moderadas e proporcionadas, por suposto. Está nos principios democráticos e liberais que as sancións económicas, as multas, teñen que ser proporcionadas. Buenos días. Eu, primeiro, co meu libro, que sería, neste caso. Tanto o traballo sobre o turismo de Miguel como este seminario que aludías sobre lingua, sociedade e política de Galicia poden consultarse. O caso do traballo de Miguel, temos no CDS Gas, solicitade non lo deseámoslo, damos a que nos permite, e esas xornadas damos vídeos colgados na web do Consello, así que podes ver tanto a intervención de la Norbeca como todas as demás. Dito iso, eu xa falei estes días previamente contigo e comentabas que ias falar de alguna legislación ben que es crítico, pero por como se aplica, non polas posibilidades que ten. Non a vou mencionar, pero esta adaptación da norma europea que ao final, quitando os produtos tradicionais, non permite etiquetar nada máis en galego neste caso, non ten outras, non hai posibilidade de reverterlo, e refírome a unha conversa con Alba, precisamente, na que ela decía que estaba baseada na cuestión da intercomprensión. A intercomprensión entre galego, que tiña que ser unha lingua comprensible. A intercomprensión entre galego e castelán está demostrada nunha altísima porcentaxe porque de demostrarlo, que son os estudosos. Entón, unha decisión política, sen dúbida, porque foi unha decisión política a que fixo que fora o castelán, a lingua de etiquetaxe, non podería modificarse. Pensábamos que no Congreso dos Deputados non se pode falar en galego en todo o mundo. Entón, isto non podería cambiar. Sí, por suposto, é unha norma de... A ver, o Regulamento Europeo único que di é que ten que ser unha lingua de xeral coñecemento no Estado.
e di que a partir de aí a legislación que ten que aplicar, ou que ten que legislar, son os Estados membros, non? A exigencia do castelán é como requisito necesario, pero non, é dicir, o dereito galego pode establecer, ademais, a decisión de que todas as etiquetaxes en Galicia, de produtos que se venden en Galicia, teñan que ser en lingua galega. Aí sí que nos atopamos con unha interpretación da unidade de mercado que neste momento, ademais, está resucitada pola Asociación de Grandes Distribuidores, e vexo con preocupación que Inditex está como membro fundador desa Asociación de Grandes Distribuidores, pero, en principio, e de feito, el Código de Consumo de Cataluña establece a obrigatoriedade do etiquetado, é dicir, o etiquetado ten que ser en castelán, pero tamén pode establecerse como obligación que se etiquete en galego, incluso que se etiqueten en todas as linguas do Estado. Creo que ti vas un paso máis aló. Se está etiquetado en galego ou en catalán, como tamén en portugués, o principio da intercomprensión. Claro, eso, insisto, a normativa ten que ser estatal. Debe ser estatal, pero, desde logo, non hai ninguna norma de dereito europeo que vaya en contra disto. E, por certo, para que miredes como, é dicir, o retroceso, a regresión, non nunha maioría da sociedade española, pero si en sectores que influen moito. O Código de Consumo de Cataluña estableceu a obrigatoriedade de etiquetar e de xerar a documentación contractual a pedimento en favor das persoas consumidoras. Bueno, pois hubo recursos de inconstitucionalidade que decían que iba contra o principio de que o español era a lingua española oficial, de que o castelán era a lingua española oficial. O que dixo o Tribunal Constitucional é, non confundan, é dicir, efectivamente, existe ese principio, existe ese deber xeral de coñecemento, pero o dereito catalán pode impoñer o catalán como lingua obrigatoria nas relacións de consumo. Pode exixir etiquetar en catalán, pode exixir a sinalética en catalán. Lóxicamente, o que haberá entón, se non hai ninguna norma sinalética, por exemplo, en sinalética, a única normativa que neste momento mellor podía ser aplicable sería a galega ou a catalá, que establecera que como mínimo tiña que estar en galego ou en catalán, o cual non quita que non estea en castelán. O mellor, eso tamén podía ser un principio, si está xeralizada unha sinalética en Galicia e en Cataluña, donde non hai necesidade de traducir a sinalética, por mellor se podía chegar a esa circunstancia. Pero o Tribunal Constitucional últimamente é moi claro dicindo que calquera normativa de apoio e de discriminación positiva que mesmo estableza obrigas para as empresas é perfectamente constitucional. E iso que non fixo, agora desgraciadamente marchou o secretario xeral, iso foi o que non fixo a maioría parlamentaria durante 14 anos, ni siquiera continuar co ronsel desta normativa da Lei de Adaptación á Directiva Europea. ¿Alguna outra pregunta? Aproveito entón para facer unha. Simplemente quería preguntarlle a Sara se, falando precisamente dos parabéns, as empresas que adoitan recibir, se hai un perfil de empresas que adoiten recibir os parabéns. Outra pregunta a ambos sobre se realmente a sociedade, consideras que a sociedade galega é consciente dos seus dereitos lingüísticos, se deberían difundir máis, como se podería facer? Eu creo que o grupo que máis parabéns recibe é Inditex, porque a verdade é que niso duns anos para aquí veñen cumprindo moi ben. Entón, parabéns por ti ter unha incidencia cun pedido e ti falas polo chat e falanche en galego, se chamas o mesmo, teñen todo ben e teñeno ben traducido. Eu creo que a que máis parabéns recibe é Inditex, pero despois tamén hai empresas moito máis pequenas. Lembro o caso dunha carnizaría de Outes que recibeu os parabéns e chamoume a ver se lle podíamos mandar para imprimir, que eu quería pegar no escaparate, que estaba orgullosísimo. Entón, eso é un pouco... Sí que hai moito de comercio local, pero eu
creo que duns anos para cá, quen máis parabéns recibe Inditex, supoño que porque antes o facía fatal, e de repente comezaron a facer ben as cousas, e o que a xente percibe é os parabéns que poñen. O outro era, perdoa... se era consciente dos dereitos lingüísticos. Pódese ver na evolución dos informes da liña, por lo menos desde que eu traballo na liña, a cidadanía galega cada vez é máis consciente dos seus dereitos lingüísticos e reclama, pero é máis consciente cando se trata de administracións públicas, porque aí teñen claro que teñen uns dereitos e que os van exixir. De feito, creo que era o 50 e algo % das queixas ian á administración pública no informe pasado, porque aí onde a xente é máis consciente que ten os dereitos é que tenos que cumprir, é que ellos teñen que cumprir. No da empresa privada, sí, pero sempre máis telefonías, comercializadoras de enerxía e todas esas cousas. Sí, eu creo que crecentemente, sí, eu creo que hai unha conciencia dos dereitos lingüísticos que lóxicamente está medrando. Tamén comparto o que di Sara, que creo que é moito menos exixente de cara ás empresas, non? E aí aproveito para introducir unha cuña, que unha pregunta tamén que gostaria de contestar. As vexo que a campeoa do mundo de queixas bancarias é a banca, pero non será tamén porque tamén se lle exixe á banca, que eu creo que é lógico que se lle exixa, unha meirande sensibilidade, é porque ás veces parece que o que fan o luns, o martes parece que o corrixen, volven outra vez o mércores, é dicir, que a min dame un pouco esa sensación. O que sí que me preocupa é que creo que esta conciencia de dereitos lingüísticos vai do paso dunha conciencia de relativa febleza da lingua dentro da sociedade, é dicir, eu creo que hubo un momento, os que xa temos unha idade, cando éramos o mellor adolescentes, víamos xente maior que estaba moi, que eran novos daquela, pero eran moi reivindicativos, e lle chegaba un notario e casi sin lei, e era xente que hasta que non lle traducían non compraba o piso. Eu creo que iso cedeu nunha época que pensamos que todo podía ser posible, tamén, e que todo isto se iba a ir compoñendo como as pezas dun mecano. E agora eu creo que a cuestión dos dereitos lingüísticos, que insisto, os vascos, os bretóns, os propios corsos, históricamente do centro de Europa e leste de Europa, todas as minorías, sempre tiveron moi claro os quebecois ao principio, nos anos 50, do seu proceso. Eu creo que iso marca unha certa febleza, e porque os dereitos lingüísticos, aparte de constituir unha parte esencial do dereito ao libre desenvolvemento da personalidade, pois tamén é unha campá que protexe a lingua. Eu creo que a xente cada vez se decata máis. Eu creo que esa cuestión dos dereitos lingüísticos como a cuestión en xeral, non é o foro dos neofalantes, das persoas neofalantes, eu creo que unha das cousas que o millor xa os que vamos un pouco maiores non temos esa sensibilidade, pero eu creo que compre xente que o estuden, porque a situación da lingua hoxendía non é a do ano 2002, cando de nunca máis. É dicir, en 20 anos o cambio foi importante, como tampouco é a situación de hai probablemente de hai 40, pero sobre todo poño eses marcos, aquelo de que todo era posible no 2002, 2003, 2004, o plan do 2004 e tal. A situación actual é complicada. A mí unha cuestión que me preocupa moitísimo é o tema do móvil lingüístico, que non son 2, 3 ou 4 persoas que o din, sino que parece que é unha cuestión que se está xeralizando bastante, o sea, que hai esa conciencia. Entón, é evidente que o millor esa reivindicación de dereitos lingüísticos é por a situación patolóxica que vivimos lingüísticamente, en parte, En resposta ao da banca, sí, totalmente. Con diferencia respecto á segunda, que creo que é o Santander, a que máis queixa recibe. Pero claro, é que aquí, na nosa comunidade, como o 70% da poboación é cliente da banca. Entón, claro, tamén son a que máis, moita, é moita máis... 30 tantos, 40, pero sí que é verdade que moita xente galego-falante é cliente da banca. Entón, aparte, fan esas campañas que van de galegos e todo iso,
Que claro, despois o contrato da tarxeta bancaria non o podes ter en galego, porque ao final acaban cho dando, pero tens que facer a queixa, queixarte ben, e todo iso. E si, é a banca con diferencia, pero igual un pouco como no caso das administracións, porque a xente pensa que por ser galega yo ten que facer. Sí, sí. Susana pide palabra. Pero o que non é cliente ou a que non é cliente ten Estou que obrigado. pasar polos servizos da banca porque A iso me refería con clientela, que estás obrigado para... bus, calquera cuestión tens que facela con a banca. Entón, aí o mellor se que pasamos o 70. Pero non é por aí. O obxecto da mesa non era o mellor meterse na parte das actitudes, non? Pero como estamos sumando a parte de dereitos do usuario, do cliente, eu tamén me vou poñer do outro lado, igual que o noso relator de Fegatur, para falar das empresas, porque me viña á cabeza unha situación que falaba fora antes con que foi Concelleira de Normalización Lingüística do Concello de Ames, porque eu participei unha vez no xurado do Premio de Lingua Empresa que hai aí. Quedei moi impactada, porque a persoa que o gañou, cando eu recibilo eu, acompañado do seu pai. Era un pequeno empresario, un pequeno comerciante, non se podía definir. Viña acompañado do pai, porque o pai estaba enormemente orgulloso. E non acaba de entendelo, pero digo en sentido positivo. Estaban premiando o fillo por facer todo en galego, por dar os seus servicios en galego, e logo as cosas que se decían ali, alcaldes, concellos e demais, poñendo en valor todo o que supoñía que traballase en galego, era algo que vías, que a pesar de facelo, e merecer un premio, non estaba asimilado, non? E creo que esa parte tamén está moi sen traballar, está recollida en varios dos obxectivos, en varias das medidas, ainda que non se conecten os distintos planes, pero non hai un traballo máis alá de na parte negativa da relación, unha queixa, unha reclamación ou un padrón, pero para mí é demasiada responsabilidade sobre a ciudadanía, ao final. Isto é un comentario para ustedes. Respecto ao que, claro, da banca, quizáis me expliquei mal, referíame a iso, que o 70%, porque nas túas relacións de consumo, inda que sea coas administracións, estás obrigado. Chegan queixas sobre a tarxeta Millennium, que a vas recargar no caixeiro non podes facer en galego, etcétera, etcétera. Non me acordo cal era o outro. O de que era unha carga para a poboación queixarse ou poñer os parabéns. Pero claro, telo que entender de que estás defendendo os teus dereitos, non? Eu digo que fan falta outras cuestións. Bueno, claro, iso xa, por suposto. Unha cousa fundamental, falo por o mundo do dereito, o fundamental son ferramentas. Ferramentas sinxelas, ferramentas online, recursos lingüísticos, agora que falaba o compañero do turismo, a cociña cada vez é máis elaborada, por lo menos algunhas propostas. Non creo que sexa doado, xa é doado definir, non é doado definir un menú, non creo que sexa doado pensar, é dicir, eu non sei se existen ese tipo de ferramentas de que che poidan proporcionar en tempo real, pois unha concellería de normalización lingüística, por exemplo, supoño que sí, pois todo tipo de material nesa cuestión. Pero eu creo que por iso a legislación é importante, porque se deixamos todo nas mans das cualidades relacionais, da seducción e de pintar moi ben e de falar moi ben e tal, pois a sociedade non traballa desa maneira, o Estado de Dereito non traballa desa maneira, e a normativa é moi importante. Só cando tes a legalidade da túa parte e cando tes os dereitos da túa parte realmente podes ser consciente e exercelos. Moitas veces en sociedade se sabe que existen dereitos e se non se exercen é porque non están garantidos en realidade. O cidadán é moi listo, a cidadanía, as cidadáns e os cidadáns son moi listos, son moi intuitivos, saben hasta onde se pode chegar. Eu creo que o exemplo, para mí, por exemplo,
toda esta cuestión de que a liña do galego cada ano asa máis é que a evolución quizá nese sentido social e incluso normativa non sexa negativa, non? Porque o que sí que sería grave sería que houbera uns dereitos e que non se exercitaran, non? Porque existiría mellor unha conciencia de que a propia sociedade receita, non? Ir moi aló no exercicio deses dereitos, non? Estes días, por exemplo, tamén notase moito no País Valenciano que parece que había unha situación moi tensa coa lingua, pero que agora é ferreña, actitude de dúcias de milleiros de persoas que din, oiga, non, a miña lingua non a toque, non? Eu creo que hai unha cuestión, hasta a propia prensa de dereitas estes días de Madrid reflectía que en Galicia, Cataluña e Euskadi, pero en Galicia, era a maioría a xente que quería que a lingua fose oficial na Unión Europea e no Estado, non? E o comentario era o xornal El Mundo, era como un comentario de, pero que gente máis rara, non? Que gente máis rara aquí. Todo en todo o Estado é triturador toda a teoría de que isto non ten importancia, e en Galicia, Cataluña e Euskadi sí que había. Eu creo que hai conciencia, creo que hai unha conciencia social quizá patrimonial, non? De que non solamente son os teus dereitos, sino que tamén é o teu patrimonio, e que ao final, se nos rouban eso, pois nos están roubando algo propio, non? Ademais, do que falabas de responsabilidade, claro que a xente non ten todos eses coñecementos nin ten por que telos, pero, por exemplo, no caso da liña, ti comunícalo e nós xa facemos o texto, motivámolo e enviámolo. O sea, que non terías que facer nada máis que a comunicación e ver se dá para queixa ou non, claro, facemos a valoración. Un comentario só para a minha experiencia. Coa valedora do pobo ben, e sobre todo en comparanza con outros titulares da institución. Moito mellor. Sí, eso téndelo claro, non? Sí. Eu tamén tiña esa impresión, non? Creo que por o menos tramítanos. Eu quería tamén dicir, a raíz da parte terminolóxica, que moitas das administracións sí que teñen recollida na súa, por exemplo, eu sei no da Deputación da Coruña, na súa parte de lingua sí que ten unha parte de todos, de vocabularios ou bases terminolóxicas dun montón de ámbitos. Claro, hai que ir a buscar ali o dicionario da Academia, non che ten toda esa terminoloxía incorporada aínda, nin sei se vai ter en algún momento, porque é terminoloxía moi específica de moitos diferentes ámbitos, pero hai moito traballo feito xa niso, aparte tamén o servizo de terminoloxía do Piñeiro tamén responde a preguntas terminolóxicas de calquera tipo. Moitas veces non existen ese concepto, pero sí que dan solución normalmente a todas as cuestións. Entón, sí que existen moitos desses recursos, pero que tamén é verdad que hai que actuar, ademais de dar os parabéns, e hai que buscar outras formas de actuar no ámbito, ademais destes dar os parabéns e actuar na única legislación, inda que eso tamén é moi importante. Hai que buscar tamén outra forma que active o galego no ámbito. Ben, moitas grazas. Non sei se hai unha última pregunta. Podemos darlle paso, senón Bajardo. Sí, aquí unha pregunta, por favor. Ben, nada, o fío do que decía desde das administracións que teñen a obriga de facer as comunicacións, sorpréndeme sempre que as comunicacións que, por exemplo, veñen desde o Ministerio de Xusticia sempre veñen en castelán, Fiscalía e demais. É algo que me sorprende, non? E, por outra banda, respecto ao ámbito que me atañe a min, que é educación primaria, si vexo na sociedade unha falta de concienciación ou de
sobre a importancia da comunicación en galego, non? Aínda existe, tristemente, eu teño que, porque así o percibo, un certo sentimento de inferioridade no uso do galego. E sorpréndeme como alumnado, o mellor que ven da casa falando galego, chega á aula e en que ti lle fales galego, traduce irremediablemente ao castelán. Nada máis. Ministerio de Xustiza, dices, de Fiscalía, comunicacións de Fiscalía. Se un proceso, por exemplo, de intervención en materia de menores, por exemplo. No, ou, por exemplo, personal, sobre algunha acusación ou algunha historia deso. A Fiscalía é un órgano que non é exactamente o Ministerio de Xustiza. A Fiscalía é un órgano que é xerárquico, que depende de Fiscalía Xeral, que nomea o Goberno do Estado, pero teóricamente son persoas cunhas finalidades, entre aspas, independentes, de defensa da legalidade, de defensa dos dereitos do menor, das persoas en situación de vulnerabilidade, etc., e o exercicio da acusación pública, teñen o mesmo problema que o Poder Judicial en xeral. É un problema que nace da Lei Orgánica do Poder Judicial e nace do artigo 3 da Constitución. A falta dun deber xeral de coñecemento determina que como un xuíz non ten obriga de coñecer o galego, porque se ten que notificar en galego, pois terá alguén que lle traduza a sentenza, non? E se non entende o galego, pois chama un intérprete e con eso enténdese resolto o problema. Sí que é verdade que na práctica, para as persoas que aproban a oposición, pero de magistrados e xuíces, non de fiscais, o coñecemento do galego e do galego xurídico sí que lle é moi útil para obter praza aquí, non? E sí que utilizan, pero, por exemplo, con Fiscalía non. O Ministerio de Xustiza, comunicacións, por eso digo que hai que distinguir Fiscalía do que é o conxunto da Administración do Estado e que, desde logo, eu creo que neste momento está da peor situación, a pesar de ter unha persoa tan sensible durante 10 anos como foi Carlos Varela, fiscal superior de Galicia, pero tamén se atopou Carlos moitísima resistencia dentro e, sobre todo, non tiña Carlos instrumentos, máis alá das recomendacións, e, aparte, é un corpo que, así como en xuíces, pois non veñe, ao final non queda tanta xente de fora de Galicia aquí. En Fiscalía sí que, sobre todo os primeiros anos, é un tráfico continuo e son persoas que, ademais, que teñen unhas ideas moi refractarias ao galego, na súa inmensa maioría, a xente que ven de fora, e non teñen ningún tipo de capacidade, falo en termos xerais, hai todo tipo de excepcións, pero non teñen grande sensibilidade para se enchoupar, é dicir, non parten da idea de que Galicia é unha realidade interesante de coñecer, non, parten de que isto é igual que Zamora, e como ven que non é igual que Zamora ou que Soria, pois non lles entra e aproveitan, claro, esa certa posición de preeminencia social e que non teña ninguna obriga de cara aos dereitos lingüísticos, pois para continuar. Insisto, hai moitas excepcións, hai tamén moitos fiscais de aquí que teñen outro tipo de actitudes, pero sí que se nota eso e non é un fenómeno que vaya a menos, sino que se mantén, ou incluso non tanto como en hai moitos anos, pero mellor tamén, o mellor incluso en 20 anos, non melloramos tampouco neso. Ben, xa é hora, chega o momento do descanso. Moitas grazas ás tres persoas que me acompañan na mesa por o seu gran traballo, a vos por as vosas preguntas e pola vosa atención, e vémonos de novo ás 12:30 ca seguinte sesión. Vender en galego, promoción e intervención. Moitas grazas.